Hola, bons días. Hoxe empezamos a mostra do Encaixe. Temos moitísimas ganas, moitísimo traballo, que non dá tempo a poñerse nerviosos. A verdad que, estamos con peluquería e maquillaxe, vamos a empezar a cambiarnos e a empezar este show. Isto é o primeiro traballo que fago como coordinador de eventos e abrín a miña empresa para facer eventos deste tipo. Agradezco moitísimo o Consello de Camariñas a todos os que me apoyaron para facer isto posible. Espero que Guben Event, que é o nombre da miña empresa, dure por moitos anos. Hola amigos, pois xa estamos o último día, como notades pola miña voz, foi moi intenso, houve moitísima xente, foi un éxito tremendo. A verdade que estou super contento, tanto con modelos, maquillaxe, con os voluntarios que axudaron un montón. A verdade que os cámaras mismos que están aquí comigo, unha pasada. Os medios de comunicación tamén se portaron moi ben con nós. Houve cheos casi sempre, eu nunca recordo tanta xente varios días con moitas ganas de descansar, pero saca a mostra do ano que ven. Estamos pensando neso porque estamos un pouco tristes. É unha doble sensación que non sabes que sentir, si cansancio ou pena porque se acaba, pero o ano que ven vai haber moito máis e moito mellor.